O que ven agora pois nese proceso de estudio que nos fixemos, descubrimos que alguén, non sei que tipo de mente perversa, pero bueno, descubriu o tempo exacto que pasara dende o Big Bang hasta a conformación do planeta Terra. E esa, claro, poñedes cara de que nos estás contando. Bueno, pois a nos pareceunos interesante. Pois sí. Este tempo foron exactamente 13.700 millóns de anos, non? Entonces, pois pareceunos unha información que non nos podíamos quedar dentro, tiñamos que compartila co mundo. Entonces fixemos este tema que se chama 13.700 millóns de anos despois.